O que comezou semellando ser unha gamberrada vai cada vez a máis. Nos últimos días son frecuentes os actos vandálicos no porto de Ribeira. Algúnas embarcacións apareceron sen salvavidas ou sen as tapas das baterías. A pasada semana, 4 foron desamarradas, co risco de accidente que pode supoñer. Uns días os barcos da outra parte do muelle apareceron cos salvavidas todos tirados no mar, apareceron as tapas das baterías dos barcos todas levantadas e tiradas tamén. Ese é un peligro, que se poden queimar co ácido das baterías. E bueno, non sabemos se son unha tormenta de rapazadas, de novatadas ou de cousas así, pero estes 2 días apareceron os barcos desmarrados. Iso xa é unha cousa grave, porque xa cada andar un pouquinho de vento, así como estuvo calma de noite, os barcos facían unha desfeita aquí nos pantaláns e rompían todas as embarcacións. E non é un día solo, que son varios días. E como che digo, estamos un pouco preocupados porque isto vai se incrementar moito máis de xa en todos estes días, e non sabemos como vamos a facer para erradicar isto. Non é a primeira vez que dende a confraría demandan a portos a adopción de medidas de seguridade. Consideran que as cámaras apenas teñen efecto disuasorio, polo que reclaman a presenza de persoal de vixilancia durante a quenda de noite. Temos moitos anos, xa non meses, senón anos, demandando isto, e vemos que este puerto é un pouco, entre comillas, un pouco especial, que está mesmo ao lado da beira da carretera de toda a xente, que non hai vallas por ningún lado, non hai anda que a vallas pudiese entrar igual porque está un puerto aberto, non? Pero bueno, vemos que hai xente que non debía de estar aquí dentro do puerto, que se houbera unha policía portuaria ou houbera algo, pois que habría que botarla fora daqui, que non podía estar aquí. Principalmente ás 2, 3 da mañá, 4 da mañá, 5 da mañá. O outro día tivemos un percance bastante grande. Houve xente que iba xente para o mar, que se lle pediu cartos e non se lle deron, e ao dar a volta polo muelle co barco estaban ardendo nasas, non? Nas que estaban depositadas aquí para traballar. Entón, o tema agora xa é grave. O patrón maior considera que a situación pode empeorar de cara ao mes de agosto, co inicio das festas de verán, época na que o porto está máis concorrido, polo que urxe a toma de medidas.